que baixa para a Escalla, a carretera que necesita reparación, si xa se compra o terreno ou xa se fixo algo? Non, é unha cesión. É unha cesión? Sí. Ese señor, é dicir, el mesmo, sempre, xunto con outro veciño de Zaragoza, suseriron eso, que non había ningún problema. Eu preguntei se coñecía, dixo, hombre, non hai ningún problema, lo que quere ceder, lo que se lle arregla aí, porque tamén... E é lo que nos pideu única e exclusivamente para cederlo gratuitamente, e isto é o papel da cesión, é que a terra que quitásemos dali, o cual ainda beneficia o Concello, que en vez de trasladala e depositar no outro lado, que se lle botaban na... porque ten tamén a finca na parte dereita da subida. E foi o que se fixo. E ainda, despois se lle colleu máis, se cambiaron os metros e ele dixo que hai ningún problema. E nada máis. Logo sei que hai veciños que queren que se faga esa mesma tajea, que se continue, sí, pero agora mesmo non se pode, se fará en futuro, pero agora non. Tamén vamos a intentar a carretera da Diputación, que se viron ali, se fundeu, bueno, hai dos problemas. Por unha filtración daquele regato grande que atravesa a parcela de un particular, debeuse de filtrar agua e de repente se foi hacia abaixo, non un trozo moi grande, pero mirabas para dentro e era moi grande. Creo que non o fixeron como tiña que facer, así lle fixen saber ele comunicou aos responsables da Diputación, a persoa que vai por aquí, a encargada desta zona, e o fixeron botando zahorra, macaran, encima, o sea, nese burato para rellenar, e eu creo que tiñan que ter levantado, poñer un tubo, porque simplemente con que estén as unións dos tubos de formigón, que co tempo se gasta, vai seguir escapando a agua, vai a poder pasar algo. A parte de rellenar as pedras, ou pasar os coches, porque é unha zona, un cruce, todas levantadas hacia arriba, perigosas. E despois, se vostedes se fixan, se que pasan por aí, hai unha rotura na auga pública, na auga dos veciños, que está filtrando. Xa o ano pasado había unha pequena filtración, e despois desapareceu. E agora hai dúas moi grandes que están facendo mal na carretera. Unha vez que está ali a pala, aproveitar que a comunidade de veciños que se puxo en contacto, pois que abriremos, eles que coloquen as mangueiras e logo pois lle pediremos a Deputación, vamos a pediremos a Deputación, si eles aproveitaran e taparan ese trozo con asfalto, se non tenemos que facer nós, pero que non pode estar esa agua deteriorando e facendo xa un badén enorme na carretera. E nada máis con respecto a isto. Gracias por a asistencia e todo eso, por as aportacións. Non vai para Silvia? No, agora vamos a ir. Levantamos a sesión.